sabendo que este aplicación deste imposto non é competencia da Xunta de Galicia, pero sí que creemos que un problema que afecta ao rural, o rural de Galicia, coa nova revisión catastral que está a provocar alarma nos concellos do rural por unha tributación de instalacións que antes estaban exentas ou non tributaban, ou como por exemplo poden ser os invernadeiros, como as cortes, naves, pendellos, etc. Hai determinadas protestas, concretamente pola falta de concordancia coa realidade da valoración que se fai de moitas das instalacións, que son, se están facendo reclamacións, moitas delas están sendo aceptadas, pero moitas outras non. Pero o que sí que vemos é que isto produce un impacto no medio rural galego, non? De incremento da fiscalidade a través do imposto de bens inmobles, cunhas subidas porcentuais importantes nas casas tradicionais no rural. Iso afecta tamén as instalacións gandeiras e agrarias, pero tamén afecta a persoas que non teñen xa actividade agraria, pero que contan con unha serie de instalacións que non precisamente quedaron aí de unha anterior actividade agraria e que xa non están tendo esa actividade agraria e, polo tanto, vai ter un impacto para as economías, sobre todo de xente que non ten grandes ingresos, pois un impacto en términos porcentuais importantes, non? Incluso o conselleiro de Educación tamén trasladou unha demanda ao respecto desto, para que non se teña en conta no que respecta ás becas de estudio, etc., que iso demostra a falta de adaptación desta norma a Galicia. E despois tamén nos parece unha, pero iso xa o debatimos no seu momento, canto as medidas de estabilidade orzamentaria e das reformas fiscais, que non eran os impostos, os tributos que se deberían de aumentar. Non nos parecen os máis xustos nin os máis progresivos, pero iso xa foi un debate que demos. Por lo tanto, nos queríamos coñecer a valoración que fai a Xunta de Galicia acerca deste efeito, e si, bueno, pois si tamén ten trasladado algunha demanda concreta ao Ministerio. Moitas gracias. Respostará por parte do Goberno María Victoria González Vázquez, directora xeral de Atriga, Axencia Galega, Axencia Tributaria Galega. Tenga a palabra. Moitas gracias, presidente. Bueno, tal e como estaba formulada a pregunta, o primeiro que me gustaría matizar, que se está a falar do proceso de regularización 2013-2016, que ten a súa orixe non en resolucións de finais de setembro ou do ano 2013, senón que o cambio normativo que regula este proceso vén da lei de 16/2013.